Son moitos os oficios tradicionais que están quedando sen remuda. Mañá pecha no Carballiño a coñecida panadería de Arriba. 42 anos levaba aberta, pero os donos xubílanse despois de toda unha vida dedicada a facer pan e doces. Dende os 13 anos leva José Antonio Álvarez peneirando fariña, amasando e cocendo pan. Nos recordos hai moitas cousas boas e moitas tristezas. Hoxe está emocionado, é un día moi especial. Con 72 anos chegoulle a hora de xubilarse. Dá pena, pero tamén dá alegría porque hai que parar de traballar porque xa son moitos anos traballando. Traballaron moitísimo. Bueno, todo ten un ciclo e este ciclo remata mañá. Paula e o seu irmán aprenderon oficio de panadeiro do seu pai, pero é moi sacrificado e non van seguir sen o mestre. Tiñamos moi convencidos que no momento que eles decidiran parar, nos parábamos, non queríamos. Isto é moi esclavo. Aquí tens que estar os 365 días do ano metido. Entonces, eso foi ben para nós, agora eles xa non queren eso. Así as cousas, a mítica panadería de Arriba do Carballiño pecha as súas portas para sempre. Mañá xubilanse. Que dices? Sí. Entón, mañá é o último día. Vaya sorpresa, tía. Dábanos tanta pena decirlo que esperamos o último momento. E, bueno, hai xente que ven, hai xente que con moita pena. A clientela, moi apenada, concorda en que todo o que facían está boísimo. Moi rico, moi agradables. E o pan, pois, maravilloso, As empanadas, os dulces, que é así a vida. Hai que se adaptar ás circunstancias. O que máis vou botar de menos é o brazo de gitano, porque para min é o mellor do Carballiño. Está espectacular. E é unha pena que peche, non? Estaba encantada collendo aquí o pan, pero que lle vamos facer? Non hai quen siga. Hoxe, pai e filla elaboran as últimas empanadas e as últimas pezas. Nós estábamos facendo pan como cando empecé cando tiña 3 anos. Que eu empecé en Maside, nunha panadería, e eu fago o mesmo pan, como se facía daquelo, eu facendo igual. Non lle cambiei nada. É o bo facer tradicional que, como noutros moitos oficios, está quedando sen relevo.